Eu son Miguel Pardellas, de Feitoría Verde. Somos unha cooperativa sen ánimo de lucro que traballamos no ámbito da educación. O feito de poñer as persoas no centro, o feito de ter sempre presente a cuestión da sustentabilidade ou a cuestión de xénero, para nós son fundamentais en calquera intervención educativa, máis aínda se poñen o foco na parte comunitaria e na parte colectiva. Os principios da economía social son importantes fundamentalmente por ser quen de, digamos, verbalizar e conceptualizar cousas que facemos, que en moitas ocasións non lle poñemos nome, pero coas que concordamos e defendemos. A auditoría social, dende logo, ten un papel tamén importante en transparentar que é o que facemos e como facemos. É unha ferramenta que nos axuda a, e non é como unha foto fixa, por así decirlo, sino que nos vai a ir marcando, a medida que vai pasando o tempo, como vamos evolucionando. Eu creo que a maior dificultade de traballar contra a corrente, non? Ou seguindo estes principios da economía social e solidaria, é precisamente que o normal sexa considerado o outro, non? Pensar nunha realidade en onde os principios da economía social